Bo día. Comezamos a sesión de hoxe, a segunda sesión, facendo unha radiografía da situación do audiovisual en linguas minorizadas en canto a producción, difusión e exhibición. Para iso temos a Fernando Redondo Neira. O filme Panegra, de Agustí Villaronga, gañou en 2011 o premio a mellor película o Goya. E foi por primeira vez e polo momento a única que un filme que non era en lingua castelán ou nunha lingua da Península Ibérica, primeira vez en 23 anos que gañaba un filme distinto do castelán. Mesmo o inglés aparecera previamente nos Goya, antes que o catalán, que o galego e o euskera, cando El sueño del mono loco de Trueba ou Los otros de Amenábar obtiveran o Goya a mellor película española. Este éxito de Panegra visibilizou a existencia doutros filmes falados nas nosas linguas. En 2015 e 2018, a cinematografía vasca presentou cadan seus filmes en euskera, Loreac e Andía, respectivamente. En a primavera de 2019, Oliver Lache gañaba con O que arde o premio Un certain regard do Festival de Cannes. O final da década dos 20 do século XX, semellaba que a lingua castelá non tiña por que ser condición, perdón, dos 20 do século XXI, semellaba que a lingua castelá non tiña por que ser condición para a circulación e recoñecemento do cinema. Son estas fitas unha excepción? Somos quen de producir, distribuir e exhibir os nosos cinemas nas nosas linguas con normalidade? Fernando Redondo Neira mergullouse no enguedello de datos, xa vos explicará, parciais, escasos, pouco homoxéneos e comparables, para tratar de dar resposta a estas preguntas. Fernando Redondo Neira é profesor titular na Universidade de Santiago, tamén pertence ao Grupo de Estudos Audiovisuais, onde desenvolvemos esta pesquisa sobre, hai anos xa, sobre filmes en linguas minorizadas. Ademais, ten investigado moito sobre novo cine galego e sobre algunhas figuras senlleiras do noso cinema, como Carlos Velo. Tamén obtivo o premio Ramón Piñeiro co seu libro Os Amorodos de Berman. Así que, cando queiras, Fernando, grazas. Gracias. Bueno, un bo día a todos e a todas. Gracias por contar comigo. Gracias a Soliña Barreiro por terme convidado e a Academia Galega do Audiovisual tamén por organizar esta xornada e contar co grupo de estudios audiovisuais. Ben, o que aquí lles planteo parte un pouco do propio nome da ponencia que me propuxeron, o propio título, Estado no Estado, producción, circulación e audiencias das linguas propias no audiovisual en España. É un título certamente ambicioso, tan ambicioso que incluso me merecería trasladarse á denominación de todo un proxecto de investigación, mesmo pluri ou multidisciplinar, a varios anos, porque é un tema amplo, complexo, e que precisa probablemente de profesionais e de estudiosos de ámbitos diversos. O que me propuxen para hoxe, finalmente, foi presentar unha panorámica con certos datos que considero significativos, datos e algunhas reflexións que estes datos me suscitan e que quixera compartir aquí con todos vós. Trátase, en todo caso, de datos, observacións, reflexións ou conclusións que proceden, na súa maioría, do traballo que desenvolvemos no Grupo de Estudos Audiovisuais da Universidade de Santiago. E todo, por suposto, como tamén anticipou Soliña Barreiro, arredor da presenza das linguas minorizadas no audiovisual, que para o caso do Estado español, por suposto, falamos do éuscaro, do catalán e o galego. En este sentido, tamén, considerei que era importante destacar que a investigación nunca é neutral, sobre todo no ámbito noso das ciencias sociais. Aquí a nosa posición é clara, é claramente unha posición de activismo a prol da lingua propia e tamén no planteamento de interrogantes que nos axuden a comprender o estado das cousas, volvendo ao título da ponencia, o Estado no Estado. Esta é xa a primeira reflexión que busco compartir con todos vós, a da necesidade do compromiso ca lingua propia. Considero que máis necesario que nunca, vistas as últimas noticias acerca do retroceso, neste caso, do galego. Vou, por tanto, a debullar algunhas cuestións que nos conducen neste percorrido ao longo do Estado no Estado. E quixera facelo compartindo xa a maneira na que comecei a abordar a preparación desta comunicación. Como empecé o meu traballo, que, como tamén explicarei máis tarde, foi unha especie de crónica dun fracaso, pola miña parte.
Busquei datos, en primeiro lugar, acerca de filmes en galego como lingua orixinal que tiveran o que podería chamarse unha difusión normalizada. É dicir, un ciclo comercial que ben podería comezar por onde se empezou sempre, é dicir, polas salas de exhibición. As salas de exhibición que eu saiba, aínda existen, como sempre lles digo aos meus alumnos e alumnas de 20 anos, non? Bueno, pois puxen entón un mecanismo de busca que se iniciou nas axudas concedidas por Agadic en dúas das súas liñas. Por unha parte, subvencións a producións e coproducións audiovisuais de contido cultural galego e, por outra, a liña de creación audiovisual para a promoción do talento. Cada un dos títulos que figuran nesas, que figuran aí, que localicei aí, nas axudas concedidas por Agadic, cada un deses títulos logo fun o buscador de películas do ICA, que, como saben, é o organismo oficial que leva a cabo a cualificación das películas por idade para logo seren exhibidas. O que non permitía o buscador do ICA era verificar a lingua orixinal, pois non inclúe este dato que achega de, non inclúe este dato na ficha que aporta, que achega de cada título. Esta información sobre a lingua aparece, sin embargo, nesa outra enorme base de datos que é o IMDB, e aí acudín, portanto, en terceiro lugar, para verificar a lingua orixinal. Con esta dinámica de búsqueda, tentei facer unha relación de películas estreadas en lingua galega entre os anos 2020 e 2024, por se de aquí cabería esperar algún tipo de conclusión significativa. Comecei a busca das axudas por parte de Agadic en 2018 e quizáis debería ter incluído algún ano anterior para establecer a miña propia listaxe, a miña propia base de datos, que fora viable, que fora fiable, perdón, e verificable. Bueno, como xa dixen, o traballo non resultou rendible nin de proveito. Moitos dos títulos que aparecen nas listaxes de Agadic non aparecen nas do ICAIC. Bueno, isto era esperable, evidentemente, efectivamente, non dispuxeron eses títulos que si recibiron axuda, non dispuxeron dunha estrea en salas. A pregunta é, que me fixen, é que pasou con estes títulos? Unha pregunta que está por responder, unha investigación que está pendente. Habería que ter feito un seguimento de cada un deses títulos, títulos ilocalizados, entre comiñas, pero que perdidos non poden estar. Habería que ir vendo un por un en que estado se atopan, que percorrido foron trazando ao longo do tempo, a onde foron a parar, onde están disponibles, se que o están, se están rematados. Bueno, ese seguimento que cabería esperar de filmes que teñen xa de entrada un apoio por parte das institucións. Noutras ocasións, e isto é certamente algo anecdótico, non sei se merece moita pena siquera comentalo, pero bueno, noutras ocasións os títulos con que os filmes se presentan as axudas e os títulos finais non coinciden. Hai algúns exemplos. O Corno empezou sendo O Corno de Centeo. Bueno, aquí tampouco é moi difícil de determinar cal é a película. Pero, por exemplo, unha película que aparece, dáselle unha axuda a un título que é Nadinger. Nadinger acabará sendo Man de Cartelle. E logo a miña sorpresa é que Matria empezou chamándose algo parecido a Felicidade. Bueno, digo que é anecdótico, tampouco é relevante, pero chamoume a atención como van cambiando os nomes dos proxectos segundo van movéndose polo labirinto do financiamento, búsqueda de financiamento, búsqueda de axudas, posta en marcha da producción e demais. En conclusión, bueno, pois, como xa dixen, a pesquisa esta non foi froitífera, a listaxe que acabei confeccionando de filmes estreados en galego non me parece fiable, nin eu me fío da listaxe que saquei ano tras ano. Outra conclusión que si tirei deste traballo ingrato e de todo se aprende, probablemente se aprenda máis dos traballos que saen mal que dos que saen ben, non? É que precisamos dun verdadeiro observatorio do audiovisual galego. Unha plataforma que recolla, cando menos, todos os datos de carácter público cos que confeccionar a máis completa ficha das producións audiovisuais galegas en lingua galega. Tería que ser unha base de datos dinámica, se esta é a palabra axeitada, é dicir, actualizada, unha base que permitira facer un seguimento fiable do percorrido que vai trazando cada producción a través do seu ciclo vital, porque toda esta información está espallada por diversas bases de datos, bases de datos que teñen o seu interese, por suposto, e que dan moita información, pero ninguna desas bases de datos por separado dá toda a información.
porque é certo que, obviamente, cada unha delas cumple unha determinada función e un determinado papel. Claro, logo acordeime que dedicado a unha produción, a producións moi específicas, tiñamos xa unha plataforma web chamada O Novo Cinema Galego, Arquivo das Novas Prácticas Cinematográficas na Galiza. Pero, bueno, é unha plataforma, unha base de datos que deixou de actualizarse, fai xa bastante tempo, e que, de entrada, tamén plantearía outro problema, que é o de outorgar unha maior concreción a iso que entendemos por novas prácticas, que, bueno, que sería, daría lugar a outro foro, non? De definir, bueno, que producións entran en eso que chamamos novas prácticas e cales quedan fora, sería outra cuestión, que a propia plataforma non acaba tampouco de definir de xeito preciso. En definitiva, vista a situación, considerei que non era o meu cometido presentar aquí un informe detallado con cifras de explotación, recadacións, películas en lingua galega ou en éuscaro ou en catalán estreadas nos últimos anos ou valoracións sobre os condicionantes derivados das normativas aplicables no sector. Normativas como financiamento anticipado, cotas de pantalla, en fin, todos eses datos que entendo que os manexan moito mellor e os coñecen perfectamente os profesionais do sector audiovisual en Galicia. Pero volvendo, en todo caso, ao noso obxecto de interese, o da lingua, o das linguas minorizadas, o da lingua galega en concreto, a pregunta que podería lanzarse aquí, e que entendo que xa se lanzou noutros foros, non é nada novo tampouco, esa pregunta é a de se está sendo suficientemente protexida e promocionada a lingua galega no audiovisual. Habería que preguntarse, entón, por exemplo, se abonda con que entre os criterios de avaliación para a concesión de axudas se reserve un máximo de 8 puntos sobre un total de 150 para unha versión orixinal en lingua galega cunha presenza mínima do 50% en diálogos e narración. De entrada, non parece moita porcentaxe, porque o certo é que hai unha moi longa relación de criterios aos que compre atender. Pero, bueno, deixo aí esa dúbida de 8 puntos reservados ao galego sobre un total de 150. Ben é certo que, por outro lado, na exposición de motivos das convocatorias de axudas fálase de favorecer a difusión da lingua e da cultura galega como elementos singularizadores. Pero, bueno, como toda exposición de motivos, entendemos que se queda en un manifesto de intencións no que logo, bueno, xa se verá ou xa comprobaremos se as intencións, as boas intencións, se cumpren ou non. Por outro lado, sobre a presenza do galego no mercado audiovisual, podemos botar unha ollada á situación que atopamos no caso das plataformas, que tamén ofrece un panorama que se presta á reflexión. Por exemplo, o Grupo de Investigación Diversidade Audiovisual da Universidade Carlos III de Madrid, no marco dun estudo titulado Obra española en servicios de vídeo bajo demanda por suscripción, disponibilidad y prominencia. Analizan aí os idiomas das películas ofertadas en 6 plataformas, que son Netflix, Prime Video, HBO, Apple Televisión, Disney e Sky Showtime, ademais neste ano 2024. As conclusións dese estudo son bastante elocuentes. Primeira, que os títulos producidos en linguas cooficiais como o catalán, o éuscaro ou o galego representan porcentaxes anecdóticas, mentres que o valenciano e o aranés non teñen presenza. En segundo lugar, o número total de obras gravadas en inglés supera a suma das obras registradas en galego, éuscaro ou catalán. E falamos, por suposto, de obras españolas, pero gravadas en inglés. Concretamente, obras orixinais en galego, 2024, segundo este estudo, dispoñemos de unha en Netflix, unha en Prime Video e unha en HBO. Ben, podería completarse esta investigación con outra realizada no Grupo de Estudos Audiovisuais da USC. Concretamente, o docente, compañeiro e investigador Roy Méndez pescudou unha presenza de contido orixinal dobrado e subtitulado en Netflix e fixo a súa búsqueda concretamente o 2 de decembro de 2022. É interesante porque Netflix ten a particularidade que a nós nos resulta especialmente relevante, que é a única das plataformas que permite unha búsqueda de filmes por idioma, aínda que é unha búsqueda un tanto errática, que dá problemas, que non está especialmente ben afinada. En todo caso, nesta data de decembro de 2022, había en éuscaro 3 títulos en versión orixinal,
10 dobrados e 62 subtitulados. En catalán había 16 en versión original, 31 dobrados e 84 subtitulados. E en galego tiñamos 1 en versión original, 11 dobrados e 69 subtitulados. É curioso como de 31 linguas minorizadas ou non hexemónicas europeas analizadas, estas tres do Estado español son as únicas con presenza en Netflix, das 31 linguas minorizadas que podemos ter en conta en toda Europa. Hai tamén unha en versión original en luxemburgués. Pero en Netflix non hai nada en aranés, en gaélico, en occitano, en corso, en bretón, etc., etc., etc. E isto é así cando en decembro de 2022 Netflix pon a disposición dos seus usuarios ou clientes, que creo que como mellor habría que chamarlles, 2022 Netflix pon a disposición dos seus clientes un total de 15.792 produtos audiovisuais en 37 países de todo o mundo. 15.792 e un en versión original en lingua galega, de 15.792 e 3 en éuscaro e 16 en catalán, que xa parece unha cantidade impresionante. Vendo esta situación, merece a pena facer unha moi sinxela comparativa entre dous datos nos que tamén se fixa o investigador, compañeiro e docente Roy Méndez. Por un lado, como ben sabe todo o mundo, a lei, a famosa lei 13/22, Lei General de Comunicación Audiovisual, regula que as plataformas de vídeo on demand en España deben ter no seu catálogo unha cota do 30% de produción europea. Desa porcentaxe, o 50% debe ser en lingua oficial ou cooficial, o cual xa nos imos o 15% do total. Desa subcota, un 40% en linguas cooficiais, co que nos queda finalmente o 6% do total. Falamos daquela dunha reserva do 6% para títulos en linguas minorizadas ou non hexemónicas. 6%, cando en España o 40% da poboación vive en territorios onde se fala unha desas linguas chamadas minorizadas ou minoritarias, minorizadas mellor que minoritarias, ou non hexemónicas, en todo caso, linguas cooficiais. O 40% da poboación para o 6% de títulos nesas linguas, nas plataformas que operan en España. Bueno, pero como xa avanzou María Soliña, que avanzou algúns datos nos que eu incidirei a continuación, o certo é que os filmes en linguas cooficiais do Estado español tamén son quen son capaces de atopar o seu espazo, o seu público, o seu ciclo vital a través de premios en festivais, tamén como iso que sempre se chamou boa acollida de crítica e público, esa coletilla que dá idea de que unha película arranca ben, vale? Podemos botar man do que xa está analizado outra vez. Un artigo asinado por dúas investigadoras da Universidade de Santiago de Compostela e do Centro de Estudos Fílmicos desta universidade, Marta Pérez e María Soliña Barreiro, xunto coa investigadora da Universidade do País Vasco, Marijo de Ogracias, estudaron o que acertadamente chamaron os tres buques insignia que aquí se mencionaron: Pá Negra, Andía e O Que Arde. Tres casos onde aquí sí as políticas audiovisuais facilitaron o camiño ao éxito destas tres producións que levaron por aí adiante o catalán, o éuscaro e o galego. Pá Negra, por exemplo, de Agustí Villaronga, ano 2010. Goya a mellor película, por primeira vez en 23 anos en que gaña un filme nunha lingua que non é o español, pero tampouco o inglés. 23 anos despois, unha lingua cooficial do Estado español gaña o Goya a mellor película. O inglés, por certo, era a lingua original del Sueño del Mono Loco, de Fernando Trueba, e de Los Otros, de Alejandro Amenábar. Pá Negra, segundo datos do ICAD, o 2021, recaudou 2.680.000 euros e viruna 439.744 persoas. O percorrido que chegou a trazar Pá Negra dende a súa produción ata a súa difusión e distribución foi posible en boa medida polas políticas públicas impulsadas dende a Generalitat de Cataluña. Concretamente, unhas políticas que neste caso buscaban financiar menos títulos, pero dotándoos mellor. En consecuencia, Pá Negra foi apoiada de maneira prioritaria pola Administración para conseguir unha película relevante en catalán con percorrido e que permitira o acceso á lingua propia e á cultura propia. O seu presuposto foi de 4 millóns de euros,
Por exemplo, Má Doro Producións achegou 500.000, as vendas internacionais 200.000 euros, e o resto foron subvencións, dereitos de antena e créditos públicos con garantía. Por a súa banda, Andía de Garaño e Arregui de 2017, Andía tivo 15 nominacións aos premios Goya e obtivo 4 premios. Segundo datos do ICA de 2021, recaudou máis de 750.000 euros e viruna máis de 133.000 persoas. Despois de outro éxito en lingua vasca, que foi Loreac, puideron rodar Andía cun presuposto de 3,7 millóns de euros. E aquí achegaron financiamento, a Deputación Foral de Guipúzcoa 80.000 euros, o Goberno Vasco 345.000, o Ministerio de Cultura, é dicir, o ICA, 980.000, máis a participación de EITB, Euskal Irratia Televista, Televisión Española, Euskaltel e Film Factory Entertainment. E tamén aquí a decisiva participación de Netflix, que colocou a película nunha lingua minoritaria en fogares de todo o mundo. 37 países, segundo dato que digan, que aportei antes. Pero certo é que neste caso rodar en éuscaro nunca foi unha exixencia para acceder a subvencións da Administración Vasca. Aquí neste caso, máis significativa é a participación de EITB, Euskal Irratia Televista. Dende 2007, EITB está suxeita a cotas de inversión en producións en éuscaro do 30%, o que se traduce nun mínimo de 2 longametraxes de ficción e unha de animación ao ano nesta lingua. Ben, logo está O que arde, que, como xa se dixo aquí, gañou o premio Uncertain Redard do Festival de Cannes, gañou o premio o Goya a mellor fotografía para Mauro Herce e mellor actriz revelación para Benedicta Sánchez, pasa por ser a película galega máis vista da historia, máis de 70.000 espectadores en 2019, máis de 24.000 en 2020, que según datos do ICA, tendo en conta que 2020 é o ano do peche pola COVID. Trátase o que arde dun proxecto con produción española, francesa e luxemburguesa, o que permitiu acceder a axudas á coproducción de Eurimage, 200.000 euros, como tamén do programa Cinéma du Monde. Estas dúas axudas, en concreto, tiveron en conta, un criterio a ter en conta foi que O que arde era un filme que partía dunha cultura minoritaria, o cual é un valor engadido que polo visto, axuda e contribúe a conseguir apoios e financiamento. E, por tanto, estas dúas axudas, Eurimage e Cinéma du Monde, veñen en boa medida, conseguironse por tratarse dun filme, repito, que procede dunha cultura minoritaria e que ia ser rodada nunha lingua minoritaria europea. Alo menos, isto, así o aseguraron as autoras desta investigación, o produtor do filme, Xavi Font. Ao respecto das políticas públicas de fomento do audiovisual, abonda con lembrar a incidencia que en películas como O que arde tiveron as subvencións de creación audiovisual para desenvolvemento e promoción do talento galego e as subvencións para promoción, comercialización e exhibición do produto audiovisual galego. Esta última si lle foi concedida ao filme, sobre a anterior, as famosas, as célebres axudas ao talento, simplemente, bueno, anotar aquí, apuntar a súa especial relevancia nos últimos anos para directores como Oliver Lache, que puideron ir abrindose camiño nas súas carreiras cinematográficas grazas a esta liña concreta. Bueno, conclusións sobre desta investigación sobre estas tres filmes insignia. Que hai un público para filmes rodadas en linguas minorizadas e que o propio ICA debería ofrecer datos sobre versións dobradas e versións subtituladas postas en circulación. Bueno, sobre conclusións, adiantando xa certas conclusións sobre o traballo que estiven facendo para isto que temos aquí. Eu concluiría con mención a un proxecto de investigación recentemente rematado polo Grupo de Estudos Audiovisuais, o proxecto chamado Eu Vos, Patrimonio Cultural Inmaterial para un programa europeo de subtitulado en linguas non hexemónicas. Bueno, tamén parecerá anecdótico que vou a contar a continuación, pero a mí sempre me pareceu especialmente singular como lle chamamos as cousas e como lle chamamos a esta investigación. E non coñece outra investigación con outra denominación máis acaída e axeitada, que lle debemos a coordinadora do traballo, a que chamamos investigadora principal, que era a catedrática Margarita Ledo. Como digo, unha denominación moi afortunada esta de introducir o nome da investigación con Eu Vos. Eu que é? Eu
é o pronome de primeira persoa de singular. Por tanto, alusión á propia identidade e á miña posición no mundo, tratándose de linguas para a comunicación, falando de linguas para o audiovisual, linguas para a comunicación, dende unha posición propia, de identidade propia, que ven dada polo eu. E logo está o vos, pronome de segunda persoa do plural, é dicir, o outro co que interactuamos, co que comunicamos e intercambiamos información. Pero é que, ademais, vos son as siglas de versión original subtitulada. Bueno, digo que pode ser anecdótico, pero non quería deixar de mencionalo. Sobre as conclusións desa investigación, simplemente salientar unhas poucas. Primeira, que existe unha relación directa e proporcional entre a normalización da versión original subtitulada a das linguas normalizadas e o incremento da competencia cultural da cidadanía europea. En segundo lugar, é absolutamente falaz que a escaseza de películas en versión original subtitulada se deba a que os seus ingresos non garantan o retorno do investimento. De feito, os custos destinados a sufragar a dobraxe decuplican os da versión original subtitulada. En terceiro lugar, máis alá das 24 linguas oficiais recoñecidas na Unión Europea, as máis de 200 que se falan no territorio europeo deben considerarse unha oportunidade para o pluralismo e a diversidade culturais, e nunca como barreiras culturais. E para rematar cun caso concreto, e outra pregunta que deixo aquí e que creo que ten fácil resposta. Alguén pensa que unha película como Matria podería ter tido outra lingua original que non fose o galego? Sería unha película, entendo, totalmente fallida. Ou, no mellor dos casos, outra película distinta. Outra película distinta a que foi é bastante peor da que finalmente se fixo tamén. Nunha entrevista concedida á revista Tempos Novos, en xuño de 2023, o seu director Álvaro Gago, á pregunta de se o filme se estaba exhibindo na versión original en galego, contestaba, e vou non ler literalmente, que creo que é unha resposta tamén moi reveladora acerca de que pasa co galego no audiovisual e como circula por aí. Bueno, decía Álvaro Gago a esta pregunta, estás exhibindo a versión original en galego? Contestaba, sí, versión original subtitulada. Fixemos coloquios en Madrid, por exemplo, e a resposta neste sentido foi moi positiva, agradecendo que se pasara en versión original. É certo que a saída en salas podería ser maior no caso de ir dobrada, pero unha proposta como esta, na que todo emana da fala, a dobraxe non podía contemplarse. Porque non é só a fala en sí, é a melodía, o ritmo, a estrutura das frases. Sí que se fixe unha versión dobrada ao castelán, porque así o exixe Televisión Española. É un requerimento seu para entrar na produción do filme. Bueno, daría tamén para outro debate de por que Televisión Española exixe a dobraxe para poder participar, do que xa se ten falado máis veces e se ten feito a crítica correspondiente. E agora sí, finalmente, para concluir, preparando todo isto, pasado 29 de outubro, deu unha vista nunha noticia de La Voz de Galicia que informaba dun acordo alcanzado entre a Xunta e o Clúster Audiovisual Galego en relación co anteproxecto de lei de servizos dos medios públicos de comunicación audiovisual de Galicia para a sociedade digital. No que respecta á lingua, informábase alí, tal como figura literalmente no xornal, acordouse, a redacción literal era esta, acordouse a importancia de que a TVG produza todo tipo de produtos audiovisuais en lingua galega, garantindo a edición e difusión en galego dos programas, contidos e servizos de producción allea. Máis alá de que a importancia de algo poida acordarse, e que o verbo acordar sexa o máis acaído neste caso, é de agardar que as boas intencións se materialicen nos documentos legislativos, na lei que se está preparando, e que en última instancia estas leis tamén se cumpran, e o galego acade unha presenza efectiva no panorama audiovisual. Aínda que esa precaria redacción de acordar a importancia, acordaron a importancia, non parece, como digo, a máis axeitada, cando aínda estamos no anteproxecto, cando aínda estamos empezando. Bueno, algo que teremos que ver no futuro, como finalmente se concreta. Por a miña parte, bueno, agradecer de novo que contaran comigo e tamén agradecer a súa atención. Gracias.
quería preguntarte, Fernando, que liñas en relación ás políticas públicas crees que serían as máis efectivas para xenerar eses espazos e conectar cos públicos para o cinema galego? Ben, bueno, eu entendo que un pouco que dicía antes, que o que figura sobre o papel se cumpla na realidade, non? Falando de linguas minorizadas, as políticas, habría que terían que confluir cas políticas de normalización lingüística tamén, co que se está poñendo en marcha, que habería que a súa vez comprobar se está funcionando ou non, e habería que confluir con iso, e con levar a cabo o que parece ser que é a única opción, que son as políticas de discriminación positiva, que incentivar no sentido de que, bueno, a lingua galega e as linguas minorizadas non deberían ser unha barreira, e por tanto, non debería haber temor ao feito de sair con o mercado con películas en linguas minorizadas. Pero, a súa vez, incentivalo no medida do posible con políticas de axudas que exixiran que, bueno, para conseguir unha determinada cantidade, unha exixencia importante debería ser que a lingua original fose en galego e que non quedara nese 8% sobre, nese 8 puntos sobre 150, que non parecen demasiados, non? A ver, eu polo que recordo da miña participación nos traballos de investigación que pescudaron sobre estas cuestións, entrevistamos non só a cineastas, a creadores, tamén a programadores de festivais, a xestores do audiovisual, o propio presidente da Real Academia, da Academia Galega do Audiovisual da época, e todos coincidían en que o galego non era un atranco. O contrario, era un elemento singular, diferenciador, un valor engadido á propia producción. O propio Álvaro Gago dicía nesa entrevista en Tempos Novos, se agradece que veña nunha lingua que chama atención o feito de vir en galego, e que ten o seu público, e que atraia ao público. Entón, trátase de romper un pouco esa especie de teito, ese medo que parece haber a que se non vas en castelán ou en inglés, se che pechan un montón de portas. Non necesariamente. E os estudios que se fixeron demostran que non está comprobado, ni moito menos, que sexa absolutamente necesario unha película en galego, en castelán, ou xa non digamos en inglés, para ter un éxito, para ter o necesario éxito a nivel nacional e internacional. Entón, o panorama está aberto. A ver, non son experto en cuestións legislativas, pero vendo cales foron as conclusións destes estudos, non parece haber demasiados problemas, non? Sobre todo insistindo en que, a ver, sabemos que unha producción audiovisual xoga as súas cartas, as que sexan. Pode ser as cartas dun director, o autor, pode ser a interpretación, pode ser o tema que tratan, pode ser a localización, pode ser un montón de aspectos que intervenen nunha producción, pero pode ser a lingua, a aposta. E aí está o caso de Matria. Claro, Matria noutra lingua, que pasaría con esa película? E que pasaría con a película Como as bestas, na que circulan con absoluta fluidez o galego, o castelán e o francés, dando conta dunha situación, dun contexto, duns conflictos que se desenvolven en tres linguas, unha delas minorizada, pero que encaixa aí perfectamente na historia. Entón, a lingua tamén forma parte da historia, forma parte da proposta audiovisual. En ese sentido, bueno, é a maneira na que finalmente as linguas minorizadas estean onde teñen que estar, no mercado audiovisual e no mundo cultural, xeral. En fin, non sei se contestei, pero, bueno, é unha reflexión que fago así sobre algúns exemplos, non? Bos días. Onte pola mañá tivemos unha reunión da Mesa do Audiovisual Galego, todas as asociacións de representación sectorial, e falando do anteproxecto de lei, saía a debate a redacción actual do artigo 7 no anteproxecto, onde, digamos que, se fai referencia á posible introducción de outras linguas, e leo textualmente, co fin de dar a coñecer a identidade cultural de Galicia fora do territorio da comunidade autónoma. Claro, falando sobre isto,
había moitas dúbidas sobre a opinión que tiña cada quen, que podía ter cada quen, cada asociación ao respecto deste punto, por non entender a que se podía referir e que podría significar. Quería saber que opinión tes sobre isto, se parece unha xustificación lóxica e que pode querer dicir. É que sinceramente non entendo por que é necesario outras linguas para dar a coñecer o galego fora. Temos ferramentas de sobra, fundamentalmente o subtitulado. Xa non falemos da dobraxe, que efectivamente dobrar implica un investimento moi potente, moito máis forte que o subtitulado. Pero, bueno, o do subtitulado, a ver, é algo que parece ser que neste país somos reacios, non acabamos de romper esa barreira, cando fora de aquí non parece que sexa un atranco. Isto que me comentas, efectivamente, está na noticia que aparece na propia Voz de Galicia, que aquí teño, e que tampouco eu comprendín que necesidade hai, por que necesitamos darlle cancha a outra lingua que non sexa a propia. O castelán, o inglés, o francés, as grandes linguas teñen espazo de sobra, non necesitan máis. Sinceramente, dende Galicia, personalmente, non o comprendo, en xeral. A ver, aquí temos dúas linguas que conviven perfectamente, pero a propia e o galego é a que está en retroceso, claramente. En fin, fai cousa dun mes saíron as cifras do INE, que por primeira vez baixamos en número, creo recordar que hai máis castelán falantes que galego falantes. Bueno, audiovisual é unha pata máis da situación da lingua no noso país, non? E debería facer a súa propia contribución a que o galego, bueno, necesita espazo. O castelán ten espazo de sobra. Entón, por que temos que ceder nese sentido? Non o comprendo. Bueno, non sei como seguirán as negociacións entre a administración e o sector, pero, bueno, personalmente debería pelexarse ese aspecto, non? Penso que debería pelexarse. Gracias María Soliña, gracias a todos. Otra vez.